novos músicos que hoxe neste acto van a súa presentación oficial. Según vayamos nomeando, pedimos que vayan achegándose ata este escenario e o facemos con ese forte aplauso primeiro para Alicia Campañó, saxo tenor. Fortes aplausos para ela. Lucía Rodríguez, saxo tenor tamén. Fortes aplausos para ela. Forte tamén ese aplauso para Carla Alonso, fagot. Maruxa Rodríguez, que toca o saxo alto. Y por último tamén ese forte aplauso para Sabela Rodríguez, que toca trompeta.